CNN, que tal, amigos? Estou encantado de falar con vostedes. Sí. Para que chamo? Pois para dicirlles unha cousa. A información tamén pode ser divertida. Explícome. Que lles parece se entre noticia e noticia, reportaxe e reportaxe, entre guerra e guerra, metemos uns sketches de humor? Como? Non lles parece serio? Vale, moi ben. De nada, hasta logo. Ignorantes. Como que non lles parece serio? Estou falando de comedia. Comedia, señor mío. Tenéis que chamaros de sempre. Os nosos amigos. Boas, Televisión de Galicia. Galicia, violencia, nacionalismo, humor inteligente, comedia fina. Non lo perdan. Queda inaugurada esta campaña. A cremalleira. Só dendo optimismo e a confianza nas xentes deste país podemos esperar que numeriños como os que imos ver agora non se repitan nesta nosa televisión pública. Ben, xa estamos aquí. Que, nerviosa? Sí, creo que sí, un pouquiño. Bueno, muller, anda, vai falar cos embaixadores. Bon, vale. Eu agardo aquí. Ai, a miña muller é unha soñadora, unha loitadora pola paz mundial. Meteuselle na cabeza falar cos embaixadores dos países máis poderosos para conseguir a paz mundial. Quería falar co embaixador dos Estados Unidos, que pensa que pode convencelo de que este país convirtase no principal motor da paz mundial. Para eso 3 armas: pacifismo, sensibilidade e serenidade. Tamén quiso falar co embaixador ruso, porque ela pensa que ten a solución para os conflitos das antigas repúblicas soviéticas. Para convencer, leva na man o símbolo da paz, un ramiño de oliveira. Tampouco se esqueceu do Reino Unido. Quer falar co seu embaixador para aclarar o papel deste país na guerra de Irán. Ela é moi seguidora de e quere facer como é, pregoar a non violencia. A paz mundial non se consigue así dun día para outro, pero bueno. Que, cariño? Hola, cariño. Xa está, conseguiches a paz mundial? Nunca se sabe. Bueno, estas cosas. Hola. Hola. Vaya, que se non era o embaixador de Francia. Sí, creo que sí. Pois vai, que conste, non falaches. Pouco, disculpa, Veña. Ai, é que ela tamén quería falar co embaixador francés. Teño un poquinho de medo de que, bueno, os embaixadores, como son así, os políticos, igual a tratan mal, pero bueno, é. Hola, cariño. Que, mulleriña? Que tal? Xa amañaches o problema? Despois de falar cos embaixadores, crees ti que o mundo vai ir a mellor? Non sei, pero tiña que intentalo, cariño, tiña que intentalo. Ven agora a ras. Ten agora cuidado, dúas curvas, unha á esquerda e outra á dereita. A ras, xa chegamos. Hola, mira, pódeme poñer unha hamburguesa completa, sin queixo, aquí... E outra pero sen cebola. E outra sin cebola. E dúas cervechas, rápido. Moitos siareiros critican a política do club de fichar xogadores moi veteranos. E pode que estean no certo. Quizáis son un chisco veteranos. Nestes momentos estamos sobrevoando o Océano Atlántico. Estamos a 25.000 pés de altura, uns 15 kilómetros aproximadamente. ¡Pizzería Remedio! Sempre estamos ali onde nos chaman. Alguén pediu a pizza? Nos. Por fin chegou, Teñen que desculpar, non sei as que pasei ata que chegar ata aquí, Pero ten anchoa.
É que a miña muller non lle gustan as anchoas. No, é que me repiten moito. Pois perdoe, pois nada, non se preocupen que agora mesmo lle está unha sin anchoas. Non lle importa. Que va, é o meu traballo. Ai, que Non se amable, preocupen. gracias. Hasta logo. Hasta logo, amigo. O buraco de Avellán. Sabes que é, Costolla? Que Lorena está por ti. Que? Non te rías de min, Betty. Que non, Costolla? Dixo hoxe na clase. Buah, Lorena Cachonda está por min. E por qué? Porque creo que é o último que lle queda por ligarse do Insti. E a tipa esta é moi competitiva. Está a ver se bate o seu propio récord. Controla. Quere quedar contigo. Que? E quedar para qué? Buah, Costolla, para que vai ser? Pois pa amazar, morrear, etcétera. Buah, Betty. E como fago? Como faz, Costolla? Iso foi por instinto, neno. Non se pregunta. Esta tarde vai vir ao parque. Esta tarde? Sí. Buah, Betty, tens que aconsellarme. Mira que é, se Costolla. Que? A ver, neno. Lava as dumbas, que a tipa está moito de meter a lingua nas orellas. Ai, que neno. Vale, polo menos iso é algo. Buah, necesito falar con alguén que me aconselle de mulleres. E alguén que saiba como tratalas. Alguén que me conte todos os seus segredos. Castiga o corpo. E agora, o sprint final. Non estou! Merda, xa me delatei. Hola, Avellán. Larga de aquí. Non, é que estou confuso. Pois deixa de fumar porros. Non é isso. É que quedei con a chorba. Alégrome por ti. Xa, pero é que non sei que facer, Avellán. Ti és o único que pode aconsellarme. O único que sabe sobre mulleres. Xa me deches no meu punto fraco. Anda, pasa, a calamidade. Son un romántico. Dende logo, se queres unha lección magistral sobre como tratar unha muller, viñeches o sitio axeitado. Aí estás. Mira, pai. Pareces un príncipe. Aprétame entre perna. Como ten que ser, marcando paquete. As mulleres son moi sensibles a este tipo de cousas. De feito, no teu caso, non estaría de máis que meteras un par de calcetins para resaltar o efecto visual. Xa, pero é que non me colle nada máis. Vale, pois aquela, deixa estar. Tampouco hai que crearlle falsas expectativas á dama. E ti crees que as mulleres lles gustan os homens vestidos así? Por favor. Na arte da seducción hai dúas máximas infalibles. Primeiro, as mulleres encantan os homens con pinta de machaca. E segundo, os produtos estimulantes para disolver nas bebidas, como as pastillas quentabacas. Pero usadas con responsabilidade. Non vayamos ter que lamentar un incidente como naquel tristemente célebre guateque no que unha rapaza, levada pola excesiva fogosidade, agarrou o cambio de marchas dun 600. Vale, son cousas que pasan. Como controlas, Avellán? Tiven unha boa mestra. A vida. Que frase. E agora vai esparcir a tua semente polo mundo. Príncipe do amor. Rei da seducción. Ai, mi madre. Ai, pero que pinta, neno. Ai. Pero que estás lilo, nen. Ti non ves que ninguna chorba se enrollaría con un tipo con esa pinta, nen. Ti crees? Lorena pode que sí, Sí. Ata te entrou o bedel do Insti, neno. Que lle faltan todos os piños. Correcto. Pois a la mellor así teño algunha oportunidade. Estou desexando vela. Bueno, antes vou mexar, Está ben. Costolla, chico!
Pero non ves que neste banco nos sentamos todos os días? Respeta, chaval, respeta. É verdade, por iso me soaba. Ai! Enganchei na ca cremalleira, Betty. Non a podo mover. Mima, costolla, que movida máis grimosa, chaval. Uau! Betty, axúdame. Parece super heavy, costolla. Que ten moi mala pinta, Betty. É que non sabería que dicirche, nano, porque non sei onde acaba a cremalleira e onde empeza outro, controla. Víbora, mira, ti viras algunha vez algo así? Rea! Non, Tranquilo, debido aos nosos traballos estamos acostumados a traballar con homes espidos. Pero se traballan vendendo froita. Pois eso, vendo cosas redondillas e pequenas. Pero isto que é? Isto é a cremallera. Non, iso é unha vea, a cremalleira é isto. No, iso é pus. Non ves que parece que ten vida propia? Oi, sabes a quen me recorda a min? Así que a cariña redondiña parece Fernando Esteso. Veña, a ver se podemos facer algo. A ver, home, espera un momentinho. Aí vai, unha, dúas, tres. Ai, non vai ser. Queda que non se pode ler o xornal tranquilo nesta casa ou que? Cálate, cálate. É que se lle dixenao, que non pode levar os pantalóns así altos, porque corre perigo de pillar a pirola. Mira que te pasou. Bueno, silencio, que non cundan os pánicos. Aquí hai que utilizar un utensilio. Pouche da que te Non, con esquixoiras non, por favor. A ver, que estoy. É para o teu ben, non queres pillar con Lorena? Pois deixalle. Vaya, dale. Aguanta. Ven con cuidado, Uau, como mola. Mira que color de barba máis bonito. Pois mira, seguro que estaba para o meu dormitorio. Pois nada, non hai maneira de ler o xornal e adiós. Deixadme a min, que isto amaño eu. Sí, vai a mañar ti. Mira, pai, non sabe que facer caso a pirola, venlle solucionar os problemas dos. Ei, dixo, tías máis parca que ela. Non sabería o que facer capirola, pero cas cremalleiras, xio, que eu sei moito de mecánica. Isto xa vi nun capítulo de Maguire, atender, Carallo, ven máis. Onde vai o rapazo? Sin pausa. Merda, perdémolo, quería darme cun soprete. Que animais? Ten solución. Bueno, son cousas que pasan. É o risco que leva andar con pantalóns axustados. Pero agora o primeiro é salvar a pirola. E como? Poñéndose en máis dun profesional. Hai que chamar o doutor. Que? Non, os do hospital non, Nada de hospital. O doutor do que falo eu non pisa un hospital dende aquela famosa intoxicación por... Ivago! Hola, son eu, Avellán. Temos unha ausencia. Como ve, doutor? Moi negro. Moito. Moitísimo. Así moito mellor. É que coas gafas de sol vese todo máis escuro. Xa, pero... Entón non é tan grave, non, doutor? Sí que é grave, demasiado para o meu gusto. Pero que lle pasa a miña pirola? Non falo da súa pirola, falo do barítono da ópera que fun ver onte, que tons tan baixos. Xa, pero que lle pasa a miña pirola? Cáncer. Que? Este é o meu signo do zodíaco. Vostede ten pinta de ser Virgo. Pero, home, non... Pero, doutor, deixe de divagar e dígame que lle pasa a miña pirola. Voulle ser sincero. Que? Xa é demasiado tarde. Dea por perdida. Como? Xa son as 8 e a película está a piques de comezar. Non creo que cheguemos a tempo ao cine. Pero, doutor... Disculpe. Lorena, non, que va, non che din plantón, é que estou impedido. Xa... Avellán, que tanto miras por ese burato? A veciña, boto unha ollar. Mire. Que va? Me duele. Vaya, vexo que che gusta o ciclismo, tunante? Fiches que pernas. Parece que está subindo o turmalet. Home. Pero, Lorena... Colgoume, pero... Achégate, rapaz, e mira por este furado. Boto unha ollar. Que? Buah! Que boa está! Tal como che quedou a pirola, despídete de ter relacións sexuais no que che queda de vida. Como? Pero non te preocupes, sempre hai outras alternativas. Ese burato, por exemplo. Así que mira e resígnate, que é o que che queda de agora en diante. Home, vas comparar. Iso é moito mellor. As mulleres non son máis que un foco de infección. Iso é moito máis sano. Aí falaches, Avellán. Bueno, tampouco está tan mal, non? Ai, Lalelo! Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso.
Bos días, Manuela. Bueno, e agora vamos a ver outra cousa. Para que ven tanto ruido, que faz, imbécil? Nada, estaba cos últimos detalles do meu último invento. Fíxese, chámolle lanterna bisturí ou bisturí lanterna. Fíxese, con esta lanterna podes ilumear en caso de que se vaya a luz ou con este bisturí podes operar en caso de emerxencia. Fíxese, que bisturí de alta precisión. Que lle parece? Non esperaba menos de ti. Home, grazas. Soy unha parvada. Mira, ia marchar porque quedei coa miña amante filipina, que é unha cachonda mental. Pero prefiro quedar aquí e ver como te humillas, ver como falo ridículo e o parvo. É gratis. Sempre pasa igual. Nunca se confía na xente que fai avances científicos. Ai! Oye, chaval, jodiche la femoral, ¿eh? Creo que vou ter que perfeccionar o cedalle así. Sí, perfeccionalo. O que pasa é que te vas de sangrar. De seguido, un sketch clásico. ¡Adiante! Bos días. Bos días. Con permiso. Pase, pase. Que tal? Como andamos, abogado? Vostede dirá. Bueno, vamos a ver. Traigo aquí unha idea, a ver que lle parece. Moi ben. Penso que é moi boa para Galicia. Sector turístico. Sí, señor. O que fai falta para Galicia son ideas, precisamente. Home, o turismo non é a miña especialidade, pero son todo ouvidos. Fale, fale. Isto é unha cousa moi sinxela. Trátase dunha ruta, un camiño. Atención, sae de Francia e chega a Galicia. Naturalmente pasa por todo o norte de España, por Palencia, por Castela, e remata en Santiago de Compostela. Polo medio hai moitos monumentos, igrexas, pontes, abadías, cousas destas. E en Santiago, a catedral, e funcionando o botafumeiros para que vexan todos os europeos. Home, iso é moi bonito, pero claro, xa está inventado. Que me di? Claro, amigo, vostede está falando do Camiño de Santiago, do Xacobeo, propiamente dito. Sí. Bueno, sí, pero non é exactamente eso. Atenda, na miña ruta, a xente faría o camiño en pelotas. Voulle dicir unha cousa, é a idea máis brillante que escoitei na miña vida. Ah, que sí? Sí, señor, xa o estou vendo o Camiño de Santiago. Todos en pelotas. Os vellos en pelotas, os novos en pelotas. Os pelegrins en pelotas, as pelegrinas tamén en pelotas. Nos conventos, os monxes en pelotas e as monxas en pelotas tamén. Os ciclistas en pelotas, os que van a cabalo en pelotas, nos albergues, os recepcionistas, todas en pelotas. E nos restaurantes todos en pelotas. Bueno, se acaso poderían levar un bastón. Home, tamén poden levar a cuncha do pelegrín, pero sin que lle estape nada, non? Ostras, a cuncha, enlleaza. Sí. Oh, xa estou vendo toda a xuventude europea en pelotas. Por Ponte na Reina, en pelotas. Pedrozuita para arriba, en pelotas. Por Palencia, todos en pelotas. Carajo, Palencia, que frío, non? Vaya cistitis. Vou dicir unha cousa. Se hai devoción, non hai cistitis. Entonces, dice usted que el pazo ese que nos va a vender está en primera línea de costa. Pegadiño ao mar, con decirlle que hai veces que hai que pechar a ventana que se colan as tentolas e os percebes e métenselle na cama. No, en serio, ten o mar a 10 metros. Hai veces que desde a ventana venselle dar chipos aos percebes, que é unha maravilla. Qué bonito, Cari. Y digo yo, ¿cuántas habitaciones tiene? Varias. Sí, ya, pero ¿cuántas? De sobra. Ya, jefa, pero es que yo quería saber exactamente el número exacto de habitaciones que tiene. ¿Cuántas ha dicho? Joder, no he entendido nada. Para mí que habla o gallego cerrado, ¿no? Bueno, tú cállate que tú de lenguas vernáculas no tienes ni puta idea. ¿Qué le digo, jefa? ¿Y esto cómo se llama? Pois mire, por ser para vostede, voulle deixar en 50 millóns de pesetas das de antes. Barato me parece. Joder, ¿tú has visto, Cari? Que atrasados están, que todavía cuentan en pesetas. Pero ya verás, como a esto lo engañamos. Tú déjame a mí. Mire usted, jefa, que tengo que consultarlo con mi señora, ¿vale? Cari,
¿A que está barato el pazo este? Bueno, tú cállate, que tú de economía inmobiliaria, vamos, es que ni zorra tiene, ni zorra. Que nos lo quedamos, jefa. Moi ben. Pois ala, así non aí abaixo. Pues venga. Joder. Qué pazo más guapo que nos estamos comprando, Cari? No sé, estoy empezando a desconfiar de la compra esta que hemos hecho, Cari? Sí. Mira, para ir a la playa tenemos que coger 3 autobuses y el primero solo pasa una vez al día. Solo tiene salón, ni habitaciones ni hostias. Después tiene una humedad que me está matando y huele bastante feo. Menos mal que ya estoy haciendo amistad con los vagabundos estos que hemos encontrado cuando hemos venido, que si no, desde luego, yo ya desconfiaba, ya estaba yo desconfiando, pero tú nada, tú venga, RQR, dale y dale, compra, que es una oportunidad. Joder, Cari, si te estuvieras callada, que te calles, o para decir algo más, coño, para abrir la boca, cállate, que me tienes contento. Que no digas nada. Que te calle. Que te calle. Chitón. Ni mu. Estive pensando moi en serio, tía. E iso de andar mercando tantas cousas xa non vai comigo, sabes? Tía, pero ti non esteres enferma. Non, tía, estou perfectamente. Mira, des que andes co Robert ese, non hai que enchature. Vou cambiar esta vida materialista que levamos. A partir de agora vou empezar a axudar a xente que o necesita. Pero se dices sempre dos pobres porque dis que deste mal. É que estaba equivocada, tía. Mira, Robert sempre está colaborando con moitísimas ONGs e coa xente que o necesita, sabes? Por exemplo, ti sabes que estivo axudando a limpar o chapapote de Muxía hai 5 anos? Había chapapote de Muxía hai 5 anos? Mira, é a primeira nova que teño. O mesmo dixen eu cando me enterei. Pero non sei, eu teño decidido, a partir de agora quero axudar a xente e repartir as cousas que temos, tía. Pero ti estás tola, tía. Pero que vai facer un pobre coas miñas sandalias Chanel que me merquei? Tía Ana, temos que repartir, tía. Mira, se eu tivese unha casa, repartiría coa xente que non ten onde vivir. Se tivese un coche, repartiría coa xente que non ten como desplazarse, tía. Se tivese un barco, en plan, repartiría cos pobres que queren navegar. E se tivese un paso, por E se tiveses unha moto? Cuidadiño, Xiana, porque moto sí que teño, tía. Boas noites, Galicia. Que tal, Galiza? Como ven, aquí hai para todos. Benvidos a unha nova edición de O Máis Galego. Xa sei que o digo sempre, pero hoxe é certo, amigos e amigas, temos 2 convidados de excepción dunha banda Alfonso Suevos, caseiro do Pazo de Meirás. Xunto a él, nada máis e nada menos que Francisco F. Bahamonde, máis coñecido polo alcume de Franco Franco. E xa sen máis, imos a ver quen é o máis galego destes 2 personaxes. Atención, porque a pregunta é a seguinte: débense devolver os pazos roubados? Alfonso Suevos, caseiro do Pazo de Meirás, cal é a súa resposta? Home, iso depende. Ai, a resposta promete galeguidade. Continúe, continúe. Eu digo que depende, porque xa verás. Se ti o roubas a punta de pistola e te pillan, entón tes que devolvelo. Pero ti se o roubas así pouquiña a pouco, tapando a cousa, como quen que cho regalan, como fixo o fenómeno este, entón espera que prescriba co paz é teu. Ou sexa que depende. Non está nada mal a resposta, depende. Pois vexamos que marca o noso galegómetro, porque depende do que marque, haberá un gañador ou outro. E o galegómetro marca un 80% de galeguidade. Felicidades. Vayamos agora con Francisco Franco. Que opina o generalísimo? Haberá que devolver os pazos roubados? Españoles, cautivo y desarmado el ejército rojo. A ver, Francisco, céntreseme, home, céntreseme. Queda inaugurado este pantano. Pero a ver, home, a ver. Ah, xa vexo, está vostede disimulando. Fálalle de devolver o pazo e vostede disimula. ¡Qué galego! ¡Qué gran lección! ¡Sí, señor! ¡O disimulo! ¡Qué lección de galeguidade! A ver que marca o noso galegómetro neste caso. ¡O disimulo! Pois marca un 100% de galeguidade. Noraboa, generalísimo, é vostede o gañador de
hoxe, Francisco Franco, o máis galego, ata outra Galicia, ata sempre Galiza. Franco, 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 non sei a que me recorda isto. Franco, vin a túa neta no baila que baila. A revista das Letras Galegas ten a honra de presentarlles hoxe a actuación estelar de Castelao. Os chistes sobre conductores de automóviles deberían ser todos sobre portugueses, que son os que conducen mal de carallo, pero hai nos tamén sobre galegos. Van dous galegos nun coche para os a Garda Civil. O garda achégase o que vai ao volante e mentres lle abre a porta dille: permiso. Este dille outro: bótate para lá que sei que quere conducir o garda. Estou seguro que sería moito máis gracioso con portugueses, pero teñen que ser sobre galegos e non me digan por qué. Parecía que hoxe todo ia ben, que non tería que comparecer ante todos vostedes para lamentarme por un deses chistes de mal gusto impropios deste tempo que estamos a vivir. Pero non, estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexa. O seguinte. Boas tardes, doutor. Vostede dirá. Mire, é que teño uns días así como un malestar xeral, Debe de ser cousa da gripe, Ajá. Vostede non ten gripe. Vostede ten algo máis. Por que di iso? Ten uns gases de medo. Oye, faga o favor de non faltarme ao respeto. Isto non ten gracia. Iso digo eu. Faga o favor de marchar da miña consulta xa. Pero non me vai dar nada para a gripe. Pero que gripe, ande fora. Pero que clase de comedia é esta, señores? Parecelles gracioso. Home, un pouco molesto sí que é, pero gracioso tamén. Facer chistes sobre un pobre home que ten gases. Teño gripe. Este cabe que non ten culpa ninguna. Ademais, este tipo de humor, por chamalo de algún xeito, non ten cabida na nosa televisión. Quedou claro? Sí, sí. Perdón. Outro con gripe. É que este ano ven forte, Boas tardes, doutor. Boas tardes, doutor. Vostede dirá. A que se refire? Toma, doutor. Isto non ten graza. Xa está ben, señor. Pero que clase de comedia é esta? Outro que ten gripe. Isto non ten graza.